Bo día a todos e a todas. Imos a comezar o pleno ordinario con un só punto na orde do día, que hai que ratificar a urxencia. Señores portavoces, ratificamos a urxencia. O punto di traspaso á Comunidade Autónoma de Galicia dos servicios e medios personais e materiais afectos á atención sanitaria prestada polas unidades asistenciais de atención a drogodependencias de titularidade municipal. Señor secretario, ten a palabra. Si, bos días. O asunto determinouse logo da convocatoria o venres pasado na Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural pola unanimidade dos seus membros. Moitas grazas, señor secretario. Señora Gulías, ten a palabra. Grazas, señor alcalde, bo día a todas. Bueno, pois a verdade é que pensando en como preparar este pleno veuseme á cabeza unha cita que lle atribúen a Confucio e que di que a vida é realmente simple, pero insistimos en complicala. E a verdade é que esta cita me ven ao pelo porque é inexplicable como podemos estar hoxe aquí despois de máis de 15 anos agardando pola transferencia da SUAT á Xunta de Galicia. Porque, aparte, os motivos que se esgrimían fai 15 anos siguen sendo os mesmos a día de hoxe. E para min se centran en dúas razóns fundamentais. De feito, hai moitas máis, pero creo que hai dúas nas que todas as persoas que estamos aquí estamos de acordo. Dunha banda, está claro, hai acordos unánimes no Parlamento de Galiza, hai acordos nas tres forzas políticas representadas aquí hoxe neste pleno, en que estamos a falar dunha competencia impropia. É unha competencia que nunca debeu ser traspasada aos concellos. Estamos a falar, no caso de Pontevedra, a un servizo que atende a máis de 160.000 usuarios e usuarias, que dá servizo a outros concellos, a 12 concellos da área de influencia de Pontevedra. Un servizo que conta na súa integración con persoal médico. E é moi fácil de explicar que é unha competencia impropia porque se falamos de contratar persoal médico, persoal de enfermería, psiquiatras, auxiliares de clínica, está claro que vai a ser máis competente a Consellaría de Sanidade, o Sergas, que o Concello de Pontevedra, ou de Cangas, ou do Grove, ou de Ribeira. Como digo, é fácil entender que estábamos xestionando verdadeiros centros sanitarios e, por certo, sen os medios ou as medidas acaídas. E a segunda razón, e para min a máis importante, é que, ao final, debemos intentar, entre todas e todos, garantir a calidade do servizo público, a calidade e a prestación asistencial que se fai nestas unidades. Non podemos depender de protocolos diferentes en función dos concellos. Necesitamos un tratamento homoxéneo. Necesitamos unha vía única. Noutros concellos se externaliza, noutras se prestaba por medios propios e é curioso o caso de Ferrol que non entra neste convenio que se fai con unha subvención nominativa. En resumo, tardamos cerca de 20 anos en concretar este asunto. E durante todo este período eu creo que é algo que nos debería de enorgullecer a todas as persoas que estamos neste pleno é que o Goberno Municipal de Pontevedra sempre mantivo a mesma postura, sempre mantivo a mesma reivindicación, que era, dunha banda, demandar o traspaso para mellorar a calidade asistencial do servicio de drogodependencias e poñer todas as facilidades a disposición da Xunta de Galiza para que así o fixera canto antes. Isto se resume en anos de carteo, de emails, de traballos, de reunións formais, de reunións informais e de un traballo que empezou moitísimo antes que desta data. E se hai dúbidas sobre isto, que creo que non as hai, a mí me gustaría dicir que foi o comezo deste mandato na primeira xuntanza que mantivo o alcalde de Pontevedra co presidente do goberno, ou das primeiras, tras máis de 2 horas de reunión, como se recollía na Voz de Galicia dese mesmo outubro do 23, que empuxo
enriba da mesa o necesario traspaso da UAD dos concellos. É dicir, para nós era unha cuestión vital e así lle trasladamos ao presidente da Xunta. E nesa reunión conseguimos outro acordo que a mí me parece fundamental e no que hai que recoñecer que as dúas administracións nos puxemos de acordo, que era a cobertura das vacantes con persoal do Sergas. E así foi, e se foi cumplindo máis ou menos, e aquí estamos hoxe, desde decembro, para formalizar, como digo, este traspaso á Xunta de Galiza. Sobre o traspaso, en primeiro lugar, eu quero agradecer aos traballadores municipais e ás traballadoras municipais a celeridade en preparar o expediente. Non era fácil porque nun dos informes así o recolle, nos recibimos comunicación formal o 25 de novembro pasadas as dúas da tarde para iniciar un expediente e lograr este acordo plenario no que precisamente vence o día. Foi neste día cando recibimos un borrador de decreto de integración con todos os anexos a cumprimentar e insisto no agradecemento a todas as persoas involucradas na confección do expediente. Digamos que hai tres aspectos básicos neste expediente: o que atinxe a persoal, o que atinxe a cesión do local e o que atinxe ao traspaso dos contratos. No caso de persoal, este borrador de decreto establece un criterio bastante claro. Primeiro, establece que todo o persoal sanitario debe integrarse na Xunta de Galiza. O segundo é que o persoal non sanitario debe integrarse se o 100% da súa xornada laboral está relacionada co servicio da UAD e, se non, poderían integrarse no organigrama do Concello. Tendo en conta que a día de hoxe hai dúas persoas en activo, descontando un psicólogo que, como saben, se xubila, dúas persoas en activo, un auxiliar de clínica, parece claro que debe integrarse na UAD, e, doutra banda, o monitor de informática que estaba destinado na unidade de día finalmente se quedará no Concello porque xa estaba ocupando parte da súa xornada de traballo para o servicio de benestar. En canto ás vacantes, traspasamos a práctica totalidade de todas as vacantes, son casi todos persoal sanitario, agás unha traballadora social que decidimos mantela no Concello e na estructura de benestar social para reforzar o noso servizo. Sobre o local ou a cuestión patrimonial, o que facemos é, dada a premura, era imposible facer unha cesión de uso o 25 de novembro e telo preparado para este pleno. A forma en que resolvimos é facer unha autorización de manial por un ano, é dicir, ceder o uso á Xunta de Galiza ata que se concrete o traspaso, ata que se aprobe definitivamente o decreto. E será nese momento cando fagamos a cesión de uso formal á Xunta de Galiza polo tempo que se estime. E é tanta a disposición do Concello que incluso, se a Xunta de Galiza prefire para unha mellor xestión, estamos dispostas a ceder a titularidade, a propiedade, todo, insisto, para que o servicio funcione. E por último, os contratos. Deuse información e apróbase o traspaso en canto o borrador do decreto sexa firme xa e traspasamos todos os contratos íntimamente relacionados coa UAD. Refírome a seguridade de vigilancia, a limpieza, a enerxía eléctrica, o arrendamento de ordenadores e software, a impresión, a digitalización e a telefonía. Por certo, gastos cos que corría o Concello e estaban fora da subvención da Xunta de Galiza, tamén por matizalo. Brevemente, eu quero agradecer o voto favorable tanto do PSOE e do PP porque creo que non cabe debate sobre este tema. Quero agradecer, e seguro que en nome de todas as persoas que estamos aquí hoxe, o traballo que desenvolveron as traballadoras e os traballadores do UAD durante todos estes anos, e seguir mantendo o mesmo. Pontevedra leva insistindo na necesidade de políticas públicas serias e rigurosas. Este pleno sirve para correxir un erro que nunca debeu ter acontecido. Nunca se deberon traspasar as competencias aos concellos, e menos sin dotación económica suficiente como para facer fronte, porque lonxe de incrementarse, esta dotación económica mantívose estable dende o 2018, con pequenas
baixadas, por certo. Nós, se puidésemos dicir algo, nos gustaría que o proceso fose de outro xeito, menos improvisado, con máis tempo para preparar o expediente, máis ordenado, con un plan asistencial, coa blindaxe da calidade do servicio público. Pero entendemos que é un primeiro paso para seguir traballando. Polo tanto, eu creo que é momento de darnos a todas os parabéns por lograr manter ou colocar ou ordenar un servicio público básico que vai a mellorar non só para Pontevedra, sino para todos os concellos da área de influencia, dende logo, pero para todos os concellos de Galiza. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Bunías. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Efectivamente, eu creo que hoxe é un día de alegría e un día para celebrar, que aínda que sexa con 20 anos de retraso, desde que o goberno da Xunta de Galicia, presidido polo Partido Socialista e presidido por Emilio Pérez Touriño, asinou o chamado Pacto Local cos concellos, nos que se trataba precisamente de que a Xunta de Galicia exercese e asumise as súas competencias, aquelas que os concellos estábamos exercendo cos nosos cartos, fundamentalmente en nome da Xunta de Galicia, as chamadas competencias impropias, pois deixaran de ser impropias e pasasen a ser exercidas porque en as tiña que exercer, que era o goberno autonómico. Aí estaba o gasóleo dos colexios, estaba o mantemento dos centros de saúde de casi todos os concellos de Galicia e estaba, por suposto, tamén as unidades de drogodependencia. Este é un paso máis, o pacto local segue todavía sin cumplirse na súa totalidade, 20 anos despois os concellos seguimos cargando e asumindo con competencias que a Xunta de Galicia leva máis de 20 anos mirando para outro lado sin exercelas, pero afortunadamente hoxe damos un paso, e un paso importante, que é que a Xunta de Galicia asuma esa unidade de drogodependencias. O Partido Socialista trouxo a este pleno en varias ocasións precisamente mocións para reclamarlle á Xunta de Galicia que fixese isto. Desde o Partido Popular se negou moitas veces que a competencia fose da Xunta de Galicia, mesmo se ten oposto a esas propostas do Partido Socialista, e hoxe o tempo dá razón, o tempo pon as cousas no seu sitio e, evidentemente, a Xunta de Galicia vai asumir a xestión da UAD porque, como se ven denunciando desde hai máis de 20 anos, era unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia e do Goberno de Galicia que non tiña que estar asumindo o Concello nin costeando o Concello de Pontevedra. Por iso, digo que, polo menos nesta pequena parte, ponse fin a unha injusticia e se asume por parte de quen ten que asumir as competencias esa xestión da unidade de drogodependencias. O máis importante, en todo caso, máis aló das competencias, son as persoas. E creo sinceramente que ter unha UAD plenamente integrada nos Sergas, plenamente integrada na sanidade pública de Galicia, como debe estar, vai permitir que os traballadores e traballadoras da UAD, que levan tamén moitos anos denunciando a precariedade na que estaban desenvolvendo a súa actividade, podan empezar a ter unhas condicións dignas de traballo que lles permitan desenvolver en plena facultade toda esa labor importantísima que fan coas persoas usuarias da UAD. E tamén, que é o máis importante, incluso por riba dos traballadores e traballadoras, que eses usuarios e usuarias que acuden á unidade de drogodependencias de Pontevedra podan ter a partir de agora unhas instalacións axeitadas, podan ter a partir de agora unha atención tamén axeitada e que vayan máis aló do sobrehumano esforzo que estaban facendo os traballadores e traballadoras para poder atendelos e que teñan tamén os medios axeitados que lles permitirá o Servicio Público de Sanidade de Galicia. E, por último, quero... En fin, sei que o alcalde de Pontevedra solicitoulle isto ao presidente da Xunta de Galicia, igual que outros moitos alcaldes, pero creo que é xusto que por riba desas solicitudes reiteradas no tempo se recoñeza a labor do outro alcalde, que é o alcalde de Vilagarcía de Arousa, non como alcalde de Vilagarcía de Arousa, sino como presidente da Federación Galega de Municipios e Provincias, xunto coa súa xunta directiva, que consigue asinar este acordo coa Xunta de Galicia e que consigue, sobre todo, que se materialice o acordo e hoxe podamos estar celebrando esta sesión plenaria para poñer fin a esta injusticia histórica. Por tanto, o voto do Partido Socialista, obviamente, vai ser a favor e desexar que este pequeno paso, pero importante, no cumplimento do pacto local non sexa o último,
que a FEGAM e a Xunta sigan traballando e sigan nos librando aos concellos desas competencias impropias que tantos cartos os costan aos concellos facendo un esforzo económico moi superior ao que faría a Xunta de Galicia se tivese que cumplir coas súas competencias e que a Xunta por fin asuma todo aquilo que simplemente o Estatuto de Autonomía e a legislación vixente lle recoñecen e libere fondos dos concellos para destinalos ás nosas competencias que falta nos fan. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes Rivera. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias y buenos días a todo el mundo. Lo primero que quiero decir es que la realización de este pleno puede parecer que es algo inusual, pero me gustaría decir que es pertinente y necesaria y además se ha hecho en tiempo y forma, por lo tanto no quiero que haya ninguna duda en este aspecto. Nos vemos obligados a convocar este pleno con fecha límite de hoy para poder traspasar la UAT al Sergas. Por lo tanto, pleno, pertinente, necesario, además cuenta con la unanimidad de todos los grupos políticos y creo que es necesario decirlo y que se quede así acreditado. Y hoy es un buen día. Es un buen día porque hoy se inicia el camino para el traspaso de esta unidad al Sergas. Y eso es bueno. Es bueno primero para el Concello de Pontevedra, que llevaba años realizando una competencia impropia en un tema absolutamente importante que es el de, entre otras cosas, salud mental. Es bueno para los trabajadores que desempeñaban la labor, porque por fin se van a integrar en el Servicio Galego de Salud y por fin van a formar parte de algo que deberían haber formado y haber sido hace mucho tiempo, pertenecer a una red pública de salud y formar parte de la misma con todas las ventajas que tiene. Pero sobre todo, y creo que es lo más importante y es en lo que nos debemos centrar, va a ser positivo para los pacientes. Pacientes, en muchísimas ocasiones frágiles, pacientes, en muchísimas ocasiones con enormes necesidades de atención médica, atención psiquiátrica, psicológica o necesidades de perfil social. Son ellos, sin duda, los que van a ser los más beneficiados por esta decisión y por ello el voto del Partido Popular no puede ser otro que el voto a favor. Pero me va a decir y a permitir un leve comentario. Y es que, y lo voy a decir muy suavemente, los profesionales que han trabajado durante todo este tiempo en el servicio no han contado con todas las medidas necesarias, no han contado con todos los recursos, ni materiales ni económicos. Y simplemente voy a decir que el Concello no ha prestado la atención necesaria. Que una competencia sea impropia no significa que no se tenga que llevar a cabo de forma satisfactoria y plena. Y todas las administraciones tenemos competencias impropias. Pero una vez dicho esto, tengo que decir y reiterar que es un día de alegría, es un día positivo y es un día en el que se va a mejorar significativamente, porque desde el Concello se pasa a la Xunta, la atención a tantos y tantos pacientes de una forma muy significativa. Por ello, el Partido Popular va a votar a favor. Entendemos que no es una competencia impropia, entendemos que vuelve a donde debía haber estado probablemente hace muchísimo tiempo y más vale tarde que nunca. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señora Bulías, ten a palabra. Tamén moi suavemente, señor Domínguez, non se preocupe. Agradezo de novo o voto favorable. Solo dúas pequenas matizacións, tres, se me permite. A primeira, hoxe non se inicia o traspaso. O traspaso leva iniciado dende que se constituíu a Comisión Mixta en 2022. O que ven demasiado tarde é o inicio formal por parte da Xunta de Galiza e que se nos pase o decreto de integración. Porque dicir que hoxe se inicia me parece un pouco injusto para todas as persoas que levamos traballando, entre a que tamén hai xente da súa organización política. Sobre o tema dos traballadores, me parece necesario que recolla vostede este tema, porque o que están demandando precisamente os traballadores e as traballadoras é que se teña reunión con eles e con elas para explicarlle cales son as condicións, porque non todo o mundo está de acordo con iso que vostede acaba de afirmar. E me parece lóxico e non vai a poñer este Concello paus nas rodas. E sobre esa pequena matización que vostede fixo moi suavemente. Eu tamén moi suavemente voulle dicir algo. Eu me alegro moitísimo da súa intervención en pleno, xa o debatimos neste mandato e tiña vostede a mesma posición. Pero aquí no Concello, e o meu alcalde, que é absolutamente respetuoso coa lealtade institucional,
sempre dixo, e dixo pai pouco, cando se aprobaron os orzamentos da Xunta de Galiza, que a Xunta só acerta cando rectifica. E a mí permítame a brincadeira de subir un paso, eu non son tan políticamente correcta como o señor alcalde, vexa, a Xunta só acerta cando desautoriza vostede, porque vostede, neste mandato, fixo unhas declaracións que dicía Domínguez ve unha tomadura de pelo que o Concello que irá transferir ao UAZ. Entón, bien, a todos amigos, me encanta que o fagan rectificar o que rectifique por ben, e creo que é o camiño, así que lle agradezo moitísimo esta intervención, creo que dá altura de miras e creo que hoxe, efectivamente, podemos xa afirmar que o traspaso ao UAZ por fin se fai realidade. Grazas. Grazas, señora Gulías. Señor Puentes, no interven. Señor Domínguez, ¿quiere intervenir? Sí, claro. Solo para contestar a la señora Gulías. Esas declaraciones lo que decía es que es una tomadura de pelo que lo quiera transferir mientras lo está abandonando completamente. No que no fuese una competencia impropia, que eso lo sabemos y lo reiteré en todo momento. No. Lo que hablaba era de situación de abandono de los profesionales y materialmente. Y estoy encantado que el alcalde de Pontevedra, el señor Miguel Anxo Fernández Lores, esté encantado con los presupuestos de la Xunta de Galicia y espero que se lo traslade directamente a doña Ana Pontón para que los vote a favor, porque si tenemos unos presupuestos tan buenos en Pontevedra, supongo que la líder del BNG en el Parlamento gallego va a votar a favor, porque si son tan buenos los presupuestos que lo dice el señor Lores, supongo que los votará. Muchísimas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Señora Gulías. Unha cousiña de nada, É difícil manter un servicio en condicións cando a entidade responsable da súa financiación baixa os convenios cada ano. Digo, por compartir, non? Por compartir. E segundo, sabe por que son maravillosos estes orzamentos para Pontevedra? Porque tamén falan de algo do que falou vostede moito, que é a variante de Alba. Polo tanto, cando desautorizan a vostede, a Xunta acerta. Venga, por favor. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta, ningún, abstencións ninguna, votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. Como non hai máis asuntos, levanta a sesión. Bo día a todos e a todas.